Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. A miña amiga Marila Abad, ademais de achegarnos sempre sabia nova cas súas aportacións de xoves poetas que garantizan o futuro da nosa lingua, é unha excelente compañeira en nós a xente do redor, en cuxa revista sempre nos sorprende cos seus relatos filatélicos. Hoxe iniciarei a lectura que María regálanos no número 15 que lle adica a 6 mulleres nas linguas galegas. Gracias, Marila. Corría o 1963 cando o Día das Letras Galegas comezaba a súa andaina grazas á resposta realizada o 20 de marzo dise ano por 3 membros da Real Academia Galega, Manuel Gómez Román, Xesús Ferro Couseiro e Francisco Fernández del Riego. Nela propoñían celebralo o día 17 de maio, coincidindo co centenario da publicación da que consideraban primeira obra de resurtimento Cantares Galegos de Rosalía de Castro. Ao cumprirse os 28 anos da súa institución de 1991, o Día das Letras Galegas convértese en festividade oficial en Galicia e é meirande conmemoración da cultura galega e arredor dela desenvólvense numerosos actos organizados pola Real Academia Galega, pola Xunta de Galicia, polos concellos ou centros de ensino e outras entidades entre as que se atopa a Sociedade Filatélica Miño. Únese no labor de dar a coñecer, honrar e difundir a vida e obra da persoa homenaxeada. Gracias, Marila. Amigos, continuade ca lectura deste artigo que vale moito a pena. Grazas, Marila.